It's 3 in the morning, and I swear I've seen at least 4 chefs turning up for work. I think you might underestimate the power of the late night. Hey! You up there? Find it? You've got to increase what you're paying. I said, find it yet. Not yet. It has to be up here somewhere. I forgot to ask you how your trip to Finland went. Did you go to see Iceland? Iceland. And it wasn't the best time. What's going on in that neighborhood? It's 3 in the morning, and I swear I've seen at least 4 chefs turning up for work. I think you might underestimate the power of the late night. Hey! You up there? Find it? You've got to increase what you're paying. I said, find it yet. Not yet. It has to be up here somewhere. I forgot to ask you how your trip to Finland went. Did you go to see Iceland? Iceland. And it wasn't the best time. Vale, en principio se nos escoita a todos xa. Disti. Sí. Encántame como vamos rotando as fotos de Mos. De feito, agora todos temos unha de baixo.
Mira. Debaixo ou en riba? Correcto. Terrible. O sea, Ah, vale, o sea, Ostras. si apagas as cámaras se ve unha foto Claro. nosa, vale. Sí, sí, efectivamente. eu convírtome en Adrián. E ti que en min. Ah, correcto. Mm, Boa, resou. Boa, risou. de verdade, non sei por que a capa de arriba se me transparenta. Pero que cojones? Pero onde se transparente que eu non a vexo. Arriba, Eu o sea, vexo. non vedes como que o navegador está transparentado? Ou son eu? Ou iso non se ve en Eu directo? vexo o chat en No. riba do navegador, pero Sí, sí, aparte eso diso, sí. Eso non sen fallo. Sí, pero non... No, non o vexo A ver, transparentado. como se ve en directo isto? Sí, se ve, joder. Me cago en... Ou... What? No, é que non sei por que fai iso esa capa. O sea, é a que meto co rollo do Streamlabs, pero se ve Non sei, como, eu vexo- o sea, en vez desa páxina de morcego, pero a esquerda e a dereita non vedes como que hai un marco, un chisco transparente. Ah. Sí, agora que o dis parece que sí que hai Vale, algo. pois esa capa está debaixo. Non sei por que está pasando iso. E as capas de arriba non teñen transparencia de ningún tipo. Pero, bueno, non sei. Bueno, pero casi non se nota. Non, xa se arranxará. Ah, vale, sí, vale, sí. Sí, sí, o sea, tens que fixarte para velo. O sea, mentres non entre Ana, non hai problema. Había aí un corte raro, pero non sabía moi ben, un corte raro de cor, pero non sabía moi ben por qué. Por que carallo o chat está en negro? Perdoado un segundo. What the fuck? Bueno, como sempre, benvidas todas as persoas que andes por aí. Ademais, dadme un segundo, porfa, que hai un par de cousas que hai que atallar aquí. A ver, por que coño este? O chat onde se editaba, que se non me lembro. Será unha pregunta, chat. Bueno, hoxe na Pocholeria vamos facer edición de capas de Stream Elements en directo. Ai. Me cago. Estaba pensando as capas, Rosy. No. Que se acabaches exames. Podes descansar un pouco a cabeza. Polo menos ata o lunes. Vale, esta nos vale. Ai. Vale. Agora debería de verse ben. Escribite algo polo chat, por favor. Non sei, eu sigo vendo un píxel de marco, Non sei se che te dá moito toque, vas ter que seguir revisando. Que, honestamente, non sei por que lle pasa iso. Widget is logged. Como que widget is logged? Se me comes un huevo. Vamos a ver. ¡Tutún! Porque está con 97% de opacidade, pero non me deixa cambiar. Que cojones? A ver, aquí. Bueno, pois xa está. Problema resuelto. Arrancámoslo. Wait. Vale, escribide. No, necesito que alguén escriba no chat. Se non, non vexo. Vale. Eso ves así. Mime. Non contaba con estar facendo isto agora, pero é o que hai. Ás veces, pois, un precisa facer cousas en pleno directo e non pasa nada. Boas, Farun, que tal? Estamos aquí un momento editando isto. Esta letra non me convence que non se lee un carallo. Isto lese mellor.
As gaviotas de Vigo en Vigo e en directo. Sí, a verdade é que sí. Igual debería pechar esta mierda. No, meten ya ambiente, sobre todo ahora neste a quen caiu en riba do teclado. Non, Farun, moi boas. Que está máis están resolvendo os seus tocs. Efectivamente. Que raro ver a Mos positivo. Joder. Hostia. Veremos. Es que eso que no puxo. Farun. Joder, vaya puñal. Vale, dame un segundo, atopé unha fonte que se lexa ben. Non, aquí estaba. E comenzamos. De momento estás vendo un directo de edición de cousas ou de cambios de cousas, porque non sei se isto se chamaría edición. Pero mentre eu cambio o chat imos facer unha cousa. O primeiro que lle toca é Fedello, así que como sempre benvidas todas as persoas que entedes por aí estas cousas. Aquí tedes hoxe os señores Fedello, Adrián e Amos en espírito. En espírito en positivo. O primeiro que temos que comentar hoxe é unha nova que nos trae Fedello, que é a seguinte. Estaba vendo de Farón que andan en un polígono industrial estudando con nos de fondo. Interesante xiro de acontecementos. Está un pouco descentrado, Antón, por seguir poñéndoche cousas a solventar. Bueno, arrancando con Pocheleria, arrancamos entón polas novas curiosas e medio negativas, que basicamente que, bueno, CD Projekt Red non só ten malas condicións para os traballadores, tamén os seus servidores están un pouco en precario e non aguantan máis. Entón, por un lado van pecharos deste xogo que non sei se alguén sabía da súa existencia, pero ven sendo un Pokémon GO de The Witcher. Ou a verdade que non escoitar a falar dele en ningún momento, pero vese que moita xente tampouco debeu de escoitar falar del, porque basicamente van pechar os servidores e adeus moi boas. Pero esta era a secundaria. O gracioso do tema de que teñen os servidores en malas condicións é a seguinte nova, que basicamente co motivo da actualización que saiu agora de Next Gen do The Witcher, co Ray Tracing e con toda a pesca, pois resulta que os seus servidores non teñen a capacidade nin a capacidade de escalar para guardar simultaneamente as partidas da xente que esperan que volva a xogar a The Witcher e máis as das que estaban xogando a Cyberpunk. Así que van deixar a función de guardado na nube do Cyberpunk 2077 vai deixar de funcionar durante unhas semanas indefinidas mentre os servidores absorben a carga de xente que estará guardando partidas na nube no The Witcher. Parece unha cousa en plan, somos cutres, amoládevos, non queremos pagar un pouco por outro servidor para guardar as vosas partidas. Sí, no, a verdade que era como bastante feo o tema. Non sei, pareceme bastante absurdo o tema. Pero bueno. Así que nada, se ides xogar se tiñades pensado xogar Cyberpunk últimamente, pois tende en conta que non vos vai guardar a partida na nube. F. Non sei, a miña pregunta é: vos usades as partidas na nube? Xa teño curiosidade por isto. Normalmente non. Cando as uso, cando... E moi raro, en plan, si tes que cambiar de ordenador. Ou quizáis si xogas en varios ordenadores, que non é o meu caso. Diría que en Skyrim. Pero pasan dúas cousas. Primeiro, que hai moito tempo que non xogo a Skyrim. E segundo, que moitas veces cando volvo a coller Skyrim empezo algún personaxe novo e non sei. Ademais, para mí Skyrim é só a creación de personaxe, entón tampouco é que use moitas partidas que teño guardadas, pero se en algún momento as quero retomar, sí que o usaría. O sea,
non teño as partidas en ningún ordenador agora mesmo. Vou aproveitar un inciso a pregunta de Adransiño, se algún día estaremos na Pocholería os 4. Sí, Adransiño, o día que esteas no Patreon. Mime. Correcto. Publicidade superliminal. Imagínate que agora como se chama? Imagínate que agora Adransiño paga o Patreon e temos que chamar a Mos e que deixe de facer o que está facendo, que creo que neste caso é importante. Correcto. Mira, parece que estás facendo a Toby Fox ou algo así, sabes? Facémolo entrar aí. Bueno, Temi, máis que a Toby Fox, pero... Bueno, con iso cedoche testigo, Adrián. Pois a min houve un señor que me deixou por aquí un tráiler que a verdade conforme vin dixen interesante, vamos a velo, pero non o vamos a ver, evidentemente non o va a ver fora de directo, así que pois cando o poñas, Antón, eu doulle o play no meu ordenador e o vexo tamén con vos. Xa está. Correcto. Vale, o sea, que volve o sistema de estilos. Bueno, eso ten sentido se xogaste o Yakuza Kiwami ou o Yakuza 0, non... Pero... Entendo, interesante. Porque, basicamente, o que pon é Official Brawler Overview. Ese eran os... No Yakuza Kiwami había como 4 estilos. O personaxe tiña como 4 posturas e tiña movimentos levemente diferentes, os combos tiñan diferentes cadencias e tal. Se estabas no Brawler, no rápido, que agora non me acordo como se chamaba, no Beast ou no Dragon. Entón, supoño que basicamente a cuestión é esa, que o tráiler do... O sea, é como un tráiler para ensinarche ao personaxe loitando en modo Brawler. Non sei se eu sacaría un tráiler para isto, pero mira... Me encanta que Adrián acaba de decir todo esto como súper convencido, como de que nos estamos enterando de unha mierda que acaba de decir. A ver, algo os terei que decir. Pero que hai máis tráiler. Que hai. O sea, acabo de entrar na canlesta de YouTube e acabo de ver outro tráiler que é como tráiler oficial do Wild Dancer. O sea, pero que publicaron trailers de clases ou de estilos ou como coño se chama. Sí, o sea, son como stances que ten o personaxe. Que cojones acabo de ver? O sea, poñoche o trailer para que o vexas, porque me acaba de parecer moi meme. Me conste que esta imaxe me parece bastante top. Bueno, acabo de poñela sin querer con eso. Non me xera ahora. Si full like a Dragon, eu penso que si foi igual ten un combate un pouco máis interesante. Ese sería un xogo para Adrián, Sifu, a verdade. Sería un bo xogo para ti, o sea, fora coñas. Pero dixeche no Drive un enlace o tráiler do Wild Dancer, que entendo que é o estilo de xogo rápido. Entendo que é o segundo. É o segundo enlace, sí. A ver que nos quere ensinar aquí, Adrián. Vexamos. Hai que ver... Bueno, primero que se vexa o vídeo. Bueno, se YouTube non me trolea, igual, a verdade que está bastante ben.
Perdón. Non sei se diches o que pasou aí. Que é o señor que rebotou cousas coa espada, logo Sí. lanzou, pegou un salto, pegou Co- dos tiros. Mi mamá. Cousas que creo que son balazos. O sea, non sei que cojones acabo de ver. Pero básicamente como é que non sei con que comparalo, pero é como que iso, o personaxe pode podes escoller si vas a pegar máis rápido e facer menos dano ou vas a pegar máis lento e facer máis dano ou tes un combate equilibrado e tal, pero non é como unha clase, é unha cousa que ti vas cambiando, son posturas de combate, é unha cousa que vas cambiando no medio do combate. Eso polo menos era así no Kiwami. Entón entendo que o que fixeron foron como diferentes trailers para ensinar as diferentes posturas. Curioso. Pero si o de rebotar as balas me acaba de parecer bastante bonito. Non sei se as rebotou ou é que se puxo a disparar como un animal con pistolas que non poden disparar con esa cadencia. Pero La verdade é que me imagino Yakuza como o típico xogo que vos pegaría tanto a ti como a vos. sí. Me parece unha descripción bastante axeitada. Eu recoñezo que intentei xogar ao Yakuza 0 e, a verdade é que me aburrí un pouco chegado a certo punto. Ti xogaches o 0 ou o Kiwami? O sea, perdón, iso o Kiwami o remaster. Sí. Non sei se me convenceu moito, honestamente. Non sei se é o teu tipo de xogo. Bueno, máis ben non é o teu tipo de xogo, pero Non sei, a verdade é que, o sea, claro, eu cando aprobei non sabía de que ia. Entón foi unha de, isto será unha especie de GTA chino, ou, bueno, xaponés, ou asiático en xeral, non sei onde se ubica iso exactamente. en Xapón, sí, pero non. O sea, non sei canto queres. Non sei que idea se fai xente do Yakuza. Por exemplo, Fedello entendo que non xogo a Yakuza e que non sabe demasiado. Non sei que idea se fai Fedello de Yakuza. Estou completamente perdido neste tema. O máis parecido que xoguei a xogos dese estilo é o Sleeping Dogs. Creo que non ten ningún parecido. Pois, Sí, polo que me curiosamente sí. Imagínate un Sleeping Dogs, pero moito, o sea, o mesmo que Saints Row a GTA, pois eso sería Yakuza a Sleeping Dogs. Tengo que xogar Sleeping Dogs e falamos, Pero bueno, o Kiwami, para que vexades, basicamente este xogo. Bueno, este é o remaster. si bueno, non solamente remaster porque cambia tamén as mecánicas de xogo. O combate é o combate de Yakuza 0, non o combate de Yakuza de 2005. Pero E logo, según se comenta, ten moitos minixogos. si desde o 3 empezaron a meter máis minixogos. Ai, o sí, bueno, vexos con retraso porque os vexo no directo, pero Boas, Fred, que tal? Boas, Fred. Boas, Frede. E bueno, así, resumindo, é isto. É que a ver, o que pasa é que o Yakuza ten cousas de JRPG. Despois é un beat'em up, pero ti tes encontros aleatorios. Ti vas pola cidade, tes un encontro aleatorio, tes que matar os inimigos. E ademais non podes fuxir, telos que matar. Entón, pois si, o Like a Dragon xa era JRPG, pero por kendas. Era máis tipo Yakuza Dragon Quest. Pero Xogo de kendas, que emocionante. pero que a mí me mola ese tipo de xogos, pero o Yakuza normal, polo tanto
os Yakuza do 1 ao 6 o 0 e os Shishin e os Judgment son beat'em ups, pero tes ese rollo de ti vas camiñando pola rúa e de repente te encontras cun encontro de 3 matóns que tes que vencer e os vences para gañar experiencia, para desbloquear máis habilidades, para matar matóns máis rápido ou con máis combos, non sei. Un pouco de chinofarmeo ten. Fede, yo como non me deis nada. Dije. Deixamos que Adrián falase demasiado tempo. Ah, Correcto. Así esto que- un pouco... Non pasa nada. Canso. Ahora Será, te toca a ti. no. Coméntanos este rollo que non sei de que vai exactamente. E ti non falaslo ou que? Eu me acabo de saltar, flúe. Esta non é unha nova de videoxogos, pero que fíxame moitísimo chiste porque bueno, é unha nova de que van sustituir o mítico helicóptero Black Hawk o a peli de Black Hawk, por exemplo, de Somalia e tal, bueno, bastante típico o helicóptero ese. E o sustitúen por un que parece sacado do GTA V, porque o Avenger que hai no GTA V, o avión helicóptero este que ten as aspas que podes cambiarlas da posición helicóptero a posición avión. Fíxame bastante coña, porque é prácticamente idéntico o do xogo. De feito, na imaxe de portada, que é así unha imaxe xerada, non? Fíxome dudar de si é sacada do xogo ou non. Pero nada, non é de videoxogo, simplemente fíxome moita coña polo tema. O que me extraña é que en Shataka ou en Vida Extra que non fixeran unha mención, porque é bastante evidente o parecido. Sí. Te diría que controlo de avións, non controlo de avións. Non sei se este Estaba vídeo ten buscando unha. aquí, vale, esta imaxe. Estaba buscando unha que estivera así co ángulo, mesmo ángulo desa foto do GTA V para que se vise, pero... Cambialle un pouco a cola, creo, pero tampouco demasiado. Porque estamos vendo un vídeo da Armada ou de algo así, non sei. No, podes pasar, simplemente era un pouco de recheo porque pola coña. Pero bueno, en calquera caso, agora sí, non me salto a mí mesmo, estaba guai. Pois resulta que, lembrades que fai pouco, probamos a Eterna Noctis e probamos unha Eterna e, pois, realmente se chegas ao final da Eterna Noctis, pasan cousas e isto ten sentido. O sea, ten sentido, guai, non, sabes? Pero, bueno, pois, haberá unha secuela que se chama Eterna Lucis. Non teño moi claro que esta sí este ben escrita. Como dindo público, Non sei. concretamente da primeira persoa que falou no chat hoxe. Correcto, aquí xa precisamos vou tirar o comodín da filóloga para saber se isto está ben escrito. Non está ben. Señora Eterna Noctis, por favor, corroboramos os nomes antes de escribiros en latín. Por favor, contraten filólogas. Ves, sí, eso penso que o chegamos a comentar onte. Lukis. Correcto, sí, claro, xa, ten sentido. Pois, bueno, a cuestión é que vai haber unha secuela, porque fixeron outro día un evento de presentación e tal, que basicamente este, non sei se pode ver aquí. Non sei se está ben subido, quero dicir. E un pouco isto, en plan, presentaron aquí, opa, cousas varias. E basicamente que lle van a sacar un DLC gratis a Eterna Noctis, que van a sacar unha Eterna en Switch, e que vai haber secuela de Eterna Noctis. Non sei canto me apetecía un DLC deste xogo, honestamente. O sea, non é unha cuestión de que sexa gratis ou non, senón de que estou vendo escenas que me están dando unha preguiza que te caes. Si no, a mí me está parecendo un pouco meme.
sea, eu cando vos dixen o de que este xogo era o Fortnite de tryhards, e non me lo dixen de coña, co que iso implica, decir, se che mola esa idea, vas a estar a topísimo con este xogo. Se non te mola esa idea, igual escapas un pouco correndo moi forte. Que eu derecho unha cousa, a mí este tipo de xogos, este tipo de niveis, a veces os saco a base de intentalo moito, non porque realmente xogue ben. Eu non se sabería dicir, penso unha combinación de ambas, pero bueno, non sei, a ver. Me está estresando muitísimo velo, o sea, Por un lado, esta é a parte. Logo sacaron este que é Zoom, vai sair en Switch. Non sei se puxeron data. de feito creo que sí que era como a nova era que iban poñer que puñan data de cando salía Zoom do... Non sei, eu direi que a min gustoume considerablemente máis Eternautis que Zoom Eterna. Tamén direi que Eternautis me parece considerablemente máis longo. Bueno, eso xa é outro tema. É dicir, que o remate ou non, pero bueno, vai sair en Switch, lei 2023. Basicamente, este foi anuncio de que hai secuela. Chegaron aí unha especie de teaser de que ao longo de 2023, bueno, penso que poña 2023, non estou seguro, que basicamente pois habería cousas a este respecto. E agora serás a outra cara da moeda. Di Freddy que o prota de Zoom Eterna, que parecemos con Melena. Sí, bueno, é un pouco máis de exercicio tamén, pero bueno, en calquera caso, non sei, por un lado está guai, pois mira, pues, o estudio ten novos proxectos, novas cousas e tal, lles vai ben co rollo, así que digamos que esa é a parte positiva. E agora, pois a ver que nos conta aquí Adrián cunha cousa que non sei de que carallo ia, porque xa non me lembro cando lle puxa. Que Riot Games demanda a NetEase, que non sei que é, por plaxar a Valorant con Hyperfront. NetEase penso que é o que publica o xogo este. Sí, pero que tampouco controlo Hyperfront este. Penso que non sei de móviles, se non lembro mal. Digo agora, pero eu xuraría que sí. O sea, entendo que isto é un... No, para. Sí, é de móviles. Non sei como se xoga a Valorant. Nunca me molestei. O sea, sei que como, o sea, sei o meme de que é o Counter-Strike da xente que xoga o LOL, pero nunca me molestei nin o máis mínimo. A ver, Valorant basicamente é xogar ao counter con personaxes con habilidades que nun primeiro momento te parece que estás xogando a Overwatch, pero logo te desenganas e te das conta de que estás xogando a unha versión light de Rainbow Six. O que pasa é que disfrazado con habilidades, pero sí, basicamente ven a ser iso. Por que te metí esta nova? A verdade é que non sei. O sea, foi un pouco aleatorio, non sei. Que... Espera. What? Ah, que, o sea, pero estes de NetEase que fixeron? NetEase é unha editora de xogos que eu sei principalmente de móvil, pero... Claro, pero que di Charlie na nova que xa non é a primeira vez que recibe unha demanda deste estilo. É que non sei se son os que publican o clon de PUBG tamén, ou me estou liando. Vai por aí o tema, pero non sei cal é o clon de Rules of Survival, Battle Royale Game 2017. Non, o de... Esos son os de Vía Arena, non sei, igual estou cruzando cousas que eu de móvil ás veces me perdo un pouco as editoras e demais. No, pero este Rules of Survival, si lle miras a... No, si, hostia!
Rules of Survival sí que se parece máis a PUBG. E isto, querida xente, é a nosa calidade de preparación, Adrián descubrindo diferentes capas das súas novas en pleno directo. É que, a ver, busca, non sei, é que eu entrei na página de Wikipedia de Rules of Survival, porque eu son así, eu entro en Wikipedia. E si ves as imaxes que ten Wikipedia, que chas vou deixar pola pocholeria, polo tal. Bueno, vale, moi ben. Xa fixo un comentario. Si ves as imaxes, parecese como a portada que ponen en Wikipedia e as imaxes dos mapas parecense un huevo. A portada de PUBG e sobre todo os mapas de PUBG. Si non, a ver, o vídeo que estou vendo ten como basicamente todo de PUBG. Claro, que Pero non sei, non sei por que puxemos esta nova. Esta semana estábamos un pouco así en plan de a ver que coño poñemos. Eu dixe, bueno, pois Garros publicou isto a topísimo, para adiante. Pero agora ven algo un pouco máis gracioso. Iba a dicir unha maldade, pero vou me calar. Pero outro día se anunciou isto. É verdade que me fixo bastante coña, que parece ser que van a facer unha adaptación. Bueno, isto de adaptación entre comillas, non? Pero van a facer unha peli de Death Stranding. Kojima por fin vai poder facer a cinemática máis longa da súa historia. Honestamente, isto me pareceu maravilloso. Xa non se ten que conformar simplemente con 7 ou 10 minutos de cinemática. Agora pode durar 2 horas. 2? Ou 3 ou as que dure. Igual saca unha versión extendida de 4 horas como as do Señor dos Anéis. Pero vamos a ver, si xa Kojima facía... Ten en conta que media hora teñen que ser... Nada, solo dicir que media hora teñen que ser de créditos poñendo Hideo Kojima, o sea que... Sos. Sí, no, pero... Kojima fai cinemáticas un pouco longas. Non sei, a mí o que me fixo coña... Bueno, nesta nova hai unha cousa que non pon, pero aquí pon unha cousa que me fixo con certa graza. A diferenza de outras adaptacións de videoxogo de gran presuposto, esta será algo moito máis íntimo e realista. O noso obxectivo é redefinir o que pode ser unha adaptación dun videoxogo cando se ten a liberdade creativa e artística. Esta película será unha auténtica produción Hideo Kojima. A ver, básicamente, que normalmente cando se adapta un videoxogo de hostias. É como Death Stranding ten hostias, pero non un videoxogo de hostias, pois... Aparte, lin por aí, noutra web, que na entrevista dixo que non pretendía facer outra vez a historia de Norman Reedus tal cual se conta no videoxogo, senón que pretendía facer outra historia de Death Stranding. O cal recoñezo que a verdade me interesa, porque o sea, ver Death Stranding tal cual en peli igual é que non me apetece moito, porque xa xoguei. Pero se xogaches o videoxogo igual te apetece máis ver outra historia, e vendo que precisamente o que vai facer, pois guai, non sei, me parece como máis complementario, me seduce máis a idea. Igual para que non xogase unha putada, pois pode ser. Pero bueno, si, a nova do día é Kojima vai facer a cinemática máis longa da súa historia. E agora damos paso a Fedello aquí, un rollo de... Noticia meramente informativa para que teñades en conta que o 22 de decembro, como se adoita dicir, volve a ilusión, pero non pola lotería de Nadal, senón porque volven as rebaixas de Steam.
bueno, te dis que van ser máis fortes que as que foron no Black Friday, que a verdad que foron bastante cutriñas. Por lo menos as que vin non houve gran cousa. A ver, históricamente, as rebaixas de inverno de Steam acostuman a ser as mellores de Steam de todo o ano. Non sei se este ano será así ou non. Tamén é verdade que Valve cada ano que pasa o sea, bueno, en Steam en xeral non sei a que se debe ou a que non se debe, pero sí que é verdade que Steam fai, non sei, 10 ou 8 anos tiña mellores rebaixas porcentualmente que agora. Supoño que tamén porque agora non lle fai tanta falla. Sí, non sei se será iso ou tamén hai un pouco efecto de sesgo do sesgo que lle metemos nós. No sentido de que hai 10 anos, penso nos xogos que collía hai 10 anos, e claro, a maioría eran xogos que igual xa tiñan 10 anos daquela, entón xa estaban, digamos, amortizados no mercado e cando estaban en rebaixas pues deixabanchos a 5 euros, a cousa así. Estou pensando en xogos, calquera xogo de Star Wars daquela época de antes de Disney, estou pensando, o sea, xogos dese pau, dos primeiros Assassin's Creed incluso, entón había ofertas moito máis bestias, pero claro, que os xogos que daquela pillabas eran eso, xogos que xa tiñan anos. Entón agora, claro, a ver, sigue habendo xogos que xa daquela inda hoxe siguen sen estar rebaixados, son a merda. Por exemplo, Call of Duty 2, que é de 2003, 2004, por aí, o 2.2, non Modern Warfare 2 ni nada destes. Pois que o máximo que rebaixan creo que é a 10 euros, un xogo de 20 anos. Bueno, hai rebaixas e rebaixas. Non sei, eu, por exemplo, sí que notei a diferenza nos indies, que é o de máis consumo e tal, pero en parte tamén un pouco por o incremento de prezo. É dicir, eu lembro fai 10 anos os indies tiñan outros prezos. Cando comezou o boom indie, era máis normal ver un indie de 10-15 euros. E agora xa non é tan normal. É dicir, agora xa non nos sorprendemos tanto cando vemos un indie que custa 30 euros ou 35. E non me parece mal, oes, cada un pois considera que o seu produto vale o que vale, pero tamén entendo que hai que pagar salarios. Pero sí que é verdade que tamén, por exemplo, o rollo dos indies agora é máis normal, sacar un indie a 20, 25, 30, 35 euros, mentres que antes, cando comezou o boom indie, non era tanto a tónica, sobre todo cando comezou en Steam. Entón, pois, bueno, tamén é verdade que os prezos se incrementaron un pouco, e a mesma rebaixa agora, pois, deixa un prezo diferente. A vida sube, é o que hai. Pero, bueno, non sei, a ver, xa vos digo, sen máis, eu botarei unha ollada, temos por aí un maravilloso Patreon aínda sen gastar todo, xa veremos se nos compensa pillar algo ou non, e se non, pois non pasa nada, que as rebaixas non implica que teñas que mercar si ou si. Correcto. Por outro lado, tamén aproveitando que hai rebaixas, comentar que están xa as da Nintendo eShop ata o 29 de decembro. Entón, bueno, tamén se estaba querendo pillar algo en Switch, botar de un ollo, pero como di Antón, se non estaba despensando en mercar nada, pois non tedes por que facer. Eu me sinto levemente ofendido, porque eu, en algún momento histórico, me apetecía ter Hyper Light Drifter en Switch. Estaba esperando a ver se o rebaixaban a 10 euros, e o rebaixaron na tenda americana, pero non na europea. Que mierda. O sea, lamentable todo. Síntome moi ofendido por isto. Que estrano. Pero bueno, cualquier caso, que nos comenta Adrián? A ver, dinos por aquí. Pois estou lendo agora con máis detalle a entrevista de The Verge da que se deriva a nova que me puxeches, que tamén inclúe a nova que me propuxo antes Fedello do controlador de Steam. Entón non sei se queredes que cubra as dúas cousas no mesmo paquete ou se o separamos. Cubre. Bueno, pues nada, básicamente o que estaba lendo agora, que me parece máis interesante, porque claro, a maioría de titulares falan de cousas rollo Valve dá detalles de como vai ser o desenvolvemento da Steam Deck 2 e non sei canto, ¿no?
hai como ese interese por ou esa manía de falar de que vai haber unha Steam Deck 2. E polo que estou lendo aquí, unha das cousas que din é que non planean ter nunca unha consola estable. Di unha cousa que é como moi bonita para vender, sabes, de marketing, pero que é rollo estable no sentido de darlle grandes experiencias á xente, sí, pero noutro sentido non, tal e cual. Aparte da frasaca para os titulares, o que entendo é que vai ser un desenvolvemento constante. E cando falamos da Steam Deck 2 non falamos de que vayan a facer unha nova consola, como cando pasamos da Nintendo DS a Nintendo Switch, senón máis ben como cando pasas dunha xeración de procesadores a outra. Sí. Parece ser que están pensando en mellorar un pouco o tema da batería, non sei, teñen un par de bugs que teñen que corrixir, pero eso é máis a nivel de software que a nivel de hardware. Non sei, simplemente que de momento parece que non lles vai mal dentro de que é unha consola un pouco de nicho, porque considero unha consola de nicho, unha consola que ten o problema de que a xente pensa... interrumpir un momento para facer unha apreciación. Fred acaba de dicir, é tan potente que corre Vampire Survivors a topísimo. Non sei que van, o sea, é un xogo pixel art isométrico, co pixel art máis simple e cutre que vas ver na tua vida. Correcto. A ver, o problema que ten, desde o meu punto de vista, a Steam Deck é que a xente cando desenvolve para a Switch dase conta ou pasa polo aro de que a Switch non é un PC. A Steam Deck, como se parece máis a un PC, como ten un sistema operativo de PC, hai xente que eu entendo que asume que vai poder xogar as cousas como nun PC de sobremesa. Non creo que haxa estudos optimizando as cousas para Steam Deck. Eu creo que hai de todo, Eu da persoa que coñezo que ten unha Steam Deck está bastante contenta cos xogos que está xogando na Steam Deck. Pero sí, evidentemente non é teño o xogo en PC e xa vai en Steam Deck, o sea, ao final xogas con mando, xogas con outra serie de características que tes que ter en conta, e por eso tamén está o de Deck Verified aí un pouco para que un será polo que estou vendo os estudios o que fan non é tanto optimizar para Steam Deck, o sea, en canto ao rendemento, cousas varias, senón o que fan é coller a versión de PC, probar se vai en Steam Deck e facer 4 apaños e dicir Steam Deck Verified e a tomar por culo, porque xa non é o primeiro xogo que efectivamente ten Steam Deck Verified, pero logo resulta que igual o xogo non está moi pensado para iso e pois a pantalla táctil non se pode usar, que te consume máis batería da que debería, etc. Bueno, pero da pantalla táctil tamén hai moitos xogos na Switch que a pantalla táctil non a usan, o sea, eso depende do xogo. Me parece bastante lamentable iso, ademais. Pero que depende do xogo pode ter máis ou menos sentido. Incluso algúns que o usan non lle vía sentido, por exemplo, o L.A. Noire sí que tiñan o rollo de que podías usar a pantalla táctil, pero que non lle vía ningún sentido usala. Pois te diría unha cousa. Direche que me chama a atención que nun xogo de detectives non teña sentido a pantalla táctil. Non sei, non me resultaba natural xogar coa pantalla táctil. Bueno, pero, o sea, quitando preferencias persoais ou non, se tes un dispositivo con unha pantalla táctil, non te custa moito, aínda que só sexa os menús, facer os táctiles, para que lle podas dar co dedo. É moito máis rápido. Xa non te digo o xogo, funcións concretas ou tal, pero simplemente o menú, pois, home, non sei, aproveita o hardware que tes. Non te digo cousas así super concretas noutras consolas, como por exemplo PlayStation ten os gatillos hápticos do mando novo, tal, non sei que, bueno, igual iso dá máis chollo, supoño. Bueno, supoño non, dá máis chollo. Pero se tes unha pantalla táctil, pois de feito de que hai xogos que teñen versión de móvil que logo os probas en Switch e non todos teñen soporte de pantalla táctil.
que iso sí que me sorprende un pouco. Entón, pois, joder, non sei, xa que está aí, aproveito, aínda que só sexa para darlle a start e 4 cousas. Non sei, non me... Pero bueno, vaya, o sea, simplemente preferencia persoal. Bueno, e logo, así completando esta nova, parece ser que Valve, animada polo éxito de Steam Deck, le digo éxito entre comillas porque non é un éxito rollo de, non sei, é un éxito de nicho, hemos de chamar. Parece que quere volver a facer un Steam Controller. Bueno, non estou... Non sei como deben funcionar. O sea, como deben funcionaron. Tamén a outra persoa que coñezo que ten non volveu tocar outro mando despois de tocar. Claro, pero o problema non é que o mando se xa bo ou malo. Sí, no, en ventas funcionaron mal. Deixaron de joder. Por certo, estou vendo un deseño un pouco eso solo ten un joystick. É que tal? Sí, ten os outros son táctiles. Que o rollo que ten é ese, que son moito máis precisos que un joystick. Ajá. Son o que utilizaron para Steam Deck, se non me equivoco. O sea, aproveitaron un pouco os trackpads eses para Steam Deck. Pero sí, a nivel de ventas e de marketing funcionou fatal. E por eso deixaron de vendelos e logo mesmo os regalaban casi. Que en derecho para desfacerse do stock. O rollo ese dos trackpads, penso que xogar en móvil me deu un enfoque diferente deles. Ao principio non vi a idea como que non me gustaba un carallo, pero a base de xogar en móvil me di conta que para moverte dá un pouco máis igual, pero para apuntar o control táctil dá bastante máis precisión cando te acostumas un pouco a usalo que un stick normal. E agora sí que me presta bastante o rollo dos trackpads. O sea, me molaría que máis mandos o tivera. O pasa que tamén a verdade é que o mando de Steam a mí había cousas que non me convencía un carallo. Primeiro, a ergonomía me parecía estrano. O sea, non sei. Igual é porque me acostumei a ergonomía dos mandos tipo de Nintendo, de Xbox e tal. Pero tiña como... O sea, os cebollos por donde agarrabas eran como demasiado anchos. De feito, había moita xente con man pequena queixándose de que eran cero cómodos. E a outra queixa que vi bastante é que, claro, había que configuralo. Se ías a través de Steam, aínda que te podía levar un ratiño ou non, dependendo de se querías cambiar moitas cousas ou non, aínda guai, pero no momento que te saías de Steam, como por exemplo no pase de Xbox e cousas así, olvídate. O sea, era un cristo. E había xente que xa utilizaba software de terceiros, que ao final o apañabas e tal, pero tiñas que poñerte a facer todo iso. E igual non che apetecía. Entón, pois, bueno, dende ese punto de configuración igual non era o mando máis práctico. Non obstante, tecnolóxicamente me parece un aparello que está bastante guai. Bueno, pregunta, algún de vos o probou? No. O que o Steam Controller? No. Mercaches unha Steam Link e nunca chegaches a usar Steam Link, era o rollo de emitir o que estaba xogando a tele. Que logo reciclaron creo que como aplicación, ¿no? Sí, penso que como aplicación Android sigue existindo. O sea, ti podes emitir o móvil ou que tal. O que pasa é que ser un pouco dependente do que estás facendo no PC, non sei, eu nunca lle vi moito... O sea, no meu caso concreto nunca lle vi moita practicidade. Eu sí que lle teño así no fondo da memoria para algún día de mañán, rollo de estou xogando algo, pero para que poda haber kit e tal, poder proxectarlo na tele pode ser guai. A ver. E que máis temos por aquí esta maña? A ver, isto xa fixes. Ah, sí. A nova do día. Isto, despois de saber que Kojima vai sacar a cinemática máis longa da súa historia, vou repetir moito esta frase porque me fixo graza. Imos a outra nova do día. No Splatfest. Penso que é o 7 de xuño, se non lembro correcto, 7 de xuño de 2023, aquí o pongo.
vai haber novos Splatfest, non sei exactamente que vai ser, espero que esta vez recoñezo que o Splatfest de Pokémon me decepcionou un pouco, porque era un pouco máis do mesmo, non sei, non me chamou un exceso a atención, gustoume máis o anterior, como estaba tematizado e tal. Este non sei exactamente que vai ser, espero que cambien algunha cousa, pero bueno, é unha excusa para entrar e seguir xogando, así que, pois, mira. E os equipos van a ser Spicy, Sweet e Sur. Nós, como temos a Dinam no equipo, vamos a coller Spicy. E pouco máis. Esta noticia ventiramos rápido. Adrián colle a túa Switch e mete o cartucho de Splatoon 3. Ese é o meu resumo. E o mercado é unha placa un procesador. A ver, xa que me deixas un silencio aí, pois algún comentario teria que meter, joder. Xa que pensabas. A ver, que nos comenta por aquí Fedello? Pois nada, unha mensaxe que a todos nos gustaría que nos deran, que con 11 anos xa te vas xubilar. E é que as Ketchum de Pueblo Paleta e o seu Pikachu parece que van colgar definitivamente a gorra de entrenador Pokémon e vai rematarse a súa historia e van dar paso a unha nova xeración con outros dous protagonistas, un chico e unha chica, creo, que comezarán pois a súa historia con a nova rexión de Paldea dos Pokémon Púrpura e Escarlata. E con iso, como ben fixo o apunte aquí Adrián, con 25 anos cotizados e 11 anos de idade, Ash Ketchum xubilase do seu traballo de entrenador Pokémon. Vale, la hemos jodido porque xa falamos de Pokémon, entón non vos podes facer unha idea do moito que me alegro, do moito que o celebro e da cantidade de anos que o comentei. O sea, de dicir, joder, xa lle tocaba a Ketchum retirarse de protagonista de Pokémon e aparecer facendo cameos nas seguintes temporadas. Sabes, o sea... Igual agora medra. Igual agora fan un salto temporal e meten un as maior. O sea, vamos a ver, despois tería que ponerme a ver as temporadas, que non me apetece un carallo, pero... sería increíble, o sea, maravilloso. ¿Cantas temporadas hai de Pokémon? 15? Demasiadas. E aparte tampouco me compensa. No, digo, tería que ponerme a ver a temporada de agora. Nos intentamos aí atrás, hai un par de anos ou así, ver Pokémon. Chegamos ata a terceira temporada, ainda estaban en Yoto, creo. Xa non conseguimos seguir renovais. Xa hai teorías de que a rapaza é a filla. Me parecería aceptable si é a protagonista. O sea, si non sei. Sí, porque eso daría pé, porque é o que din na Nova, ou nos comentarios da Nova, creo que en plan, que pode ser un tiro no pé, non tanto por Ash, sino por Pikachu. Que se quiten a Pikachu da serie, que ao final é o máis insignia que hai de Pokémon, non hai Pokémon sen Pikachu. Eso, se fora filla poderían dar o xogo a de que salga por aí ou tal. A ver, eu creo que Ash non o van xubilar de todo, no sentido de que é iso, si o traes nun cameo ou como mentor dos protagonistas ou como algunha cousa así, a xente vai seguir a puta cabeza. Entón non se vai ir de... Non, perdoa, por apuntar 1200 episodios ata o día de hoxe nos que Ash e Pikachu participaban. E van a estrenar agora unha tanda de capítulos, creo que eran... non o especificaban, pero van facer uns capítulos como na súa última viaxe, volven ademais con Brock e Misty e tal, o sea, correcto. Como despedida, vaya. É que, a ver, si me quito un pouco a mentalidade de señor amargado, reconecto un pouco con esa co meu eu de hai 5 ou 10 anos,
eu sí que falara destas cousas con amigos de, joder, porque deberían facer o sea, deberían cambiar de protagonista e entón posa as de máis maior ou tal. Entón, si penso no que eu dicía, eu creo que si o fan a xente se vai ir a cabeza, sabes? O sea, vai ser como, ¡guau! Como molas haciendo de mentor ou no sei, o sea, bueno, igual son un pouco básico con estas cousas, ¿no? Pero o mentor ademais é o meu fetiche narrativo particular, vale? Non sei, sempre me gustan moito os personaxes que son mentores, pero Ia facer un comentario, pero non sería máis de 18, sería moito máis de 18. correcto. Así que digamos que estaba relacionado con mentores e a religión católica. Correcto. Uf, vale. Pero sí, non sei. Celebro muitísimo que vayan a cambiar de prota. Eu mentres estou facendo como que este Pokémon está queimando a nena do medio. Correcto. De verdade que eu estaba pasando bastante guai mentres tomo café. Bueno, disculpade que me puxese en modo básico. No, Adrián, iso... tío, teu rollo, xa che dixen, flúe, non, o sea, sen problema, eu me tomo café e non pasa nada. Fluimos a nova de morcego, entón. Correcto, non sei, estaba fixo coña porque pensei, non me apetece o sea, vamos a matizar algo. O rollo é que o creador de John Wick ten varios proxectos entre más, e un deles parece que é unha peli de Sifu. Por un lado, pois a ver, é que Sifu como xogo está guai, pero pensei, non é como peli, o sea, esta idea está super manida. É o de sempre, unha peli de dar hostias de señor que aparece nun edificio, se pon a dar hostias ata chegar ao seu xefe, porque é unha historia de vinganza, porque non sei que, etc, etc. Isto xa o vimos 80.000 veces, o que pasa que leva a marca Sifu, entón, pois, igual a xente que xoga lle chama máis atención, pero nada máis. E ademais, vai da man do creador de John Wick, o cal xa sabes o que te vas a tapar, máis ou menos. Non sei, a verdade é que pensei que preguiza, non? O sea, porque sempre temos que estar facendo a mesma idea, iteración sobre ela polos séculos dos séculos. Non sei, non acabo de pillar. Espero que polo menos visualmente este chula. Igual iso me pode chamar un pouco máis a atención, pero non sei, se debo as a primeiras, o plantexamento de unha peli de Sifu non me chama moito. Sí que, por exemplo, o rollo que isto sí que non o sabía, ten un proxecto de peli de Disco Elysium, eso sí que me pode chamar máis a atención. La verdade é que o pouco que xoguei a Disco Elysium, que serían como 6-7 horas, sí que me chamou a atención o mundo de Disco Elysium. Sí que me interesa máis esa peli e ver un pouco como se leva a cabo. La miña pregunta é, vos interesa a peli de Sifu? Non xoguei a Sifu, me dá bastante igual. Correcto. Sinto por iso Ekir, pero imos darvos unha mala noticia respecto aos vídeos de Adrián. Adrián, queres facer os honores? Teño que darlle voltas. Planificarse é unha puta merda. O que Adrián amablemente non vos quere dicir é seguramente deixe de facer vídeos nunha boa tempada porque non ten tempo e ten vida. Os directos consumen moito menos tempo que un vídeo. Pero agora é cando ven a segunda parte, porque entón van a empezar a pedir directos de Pokémon, sabes? Ya, bueno, eso xa é outro tema. Se queres facer un directo de Pokémon todas as semanas e ensinarlles os teus trucos, eu xa
A topísimo, xa o sabes. Pero mira, pensado unha cousa. Venres de Pokemestre con don Adrián. Non me digades que iso non estaría guai. Como fluen as O sea, ideas aquí, Adrián. Realmente, se fora... O sea, Se fora por facer os vídeos de Pokémon, posiblemente che cunda máis, Adrián, porque se tes que facer un vídeo, tes que pensar o guión, tes que facelo, tes que seguramente recortar cousas, tes que montalo, tes que non sei que, tes que non sei canto. mando a tomar polo cu a partida de Pokémon e empezo de novo. Se faz o directo, Sí. o que vou ver, si faz o directo... O sea, eso é posible que vaya a pasar. Se faz o directo, o que ia dicir é que vaiche fluir moito máis natural. O sea, non vas ter que facer un guión, porque a ti saenche naturalmente falar de cousas de Pokémon, porque pasache X cousa e acordaste de X mecánica que prácticamente ninguén coñece e xa empezas a falar dela, sin pensalo, sin ter que traballar previamente o guión. Entón, posiblemente sí que che cunda máis. Si teño que ver como... Bueno, claro, agora vai chegar logo. Como xa pedín as putas pezas, pois. Queres algún Pokémon do O Escarlata é o que teño eu, de feito. Vale, están falando aquí Fred e Kir sobre facer negocios. Correcto, pareceme ben. Correcto. Joder, podes facer un directo que sea imos traficar con Pokémons. Abro as portas da miña partida. Uf. Me vou a convertir en Pokestreamer. Sí. Tanto se torceu a miña vida. Moi ben. Sí, eu estou bastante desaparecido en combate, debo confesar. Estou me dedicando a un videoxogo moi interesante que se chama Puto Java de mierda. Digo, que? Non pasa nada, Adrián, te entendemos. A cuestión é que agora é o momento de que abraces a realidade. Queres facer vídeos, o sea, queres facer directos de Pokémon, perdón. Pode que acabe de aparecer unha enquisa polo chat. Botades a enquisa, non sei que enquisa, pero botades a enquisa, por favor. A cara de Antón de repente ten un tono morado de reflexo da súa pantalla. Correcto. Pode ser. A ver, pero que enquisa é esa? Como vexo aquí enquisa? Perfectly bala. Queredes directos de Pokémon de Adrián? Correcto. 3-0. Entón, pois, nada, Adrián terá que comezar a partir de agora os directos co rap de Pokémon e a partir de aí darvos os seus segredos. Non sei, a cambio vos teredes que ir aos seus directos. É dicir, agora tedes unha responsabilidade para con Adrián. Te acabades de pedir directos de Pokémon, agora tedes que estar en todos. Eu non prometí en estar en todos esos directos, xa viso. Pero, en calquera caso, non sei en que momento empezamos a falar da peli de Shifu e acabamos falando de Pokémon e pintando toda a pantalla. Me parece bastante máis productivo. Incursión, non sei nin que é unha incursión en Pokémon, entendo que é como unha mazmorra. No, son como raids. O sea, son bosses, pero que se pueden raidear. Vale, o sea, No sé si eso te explica a qué me refiero. Sí.
O sea, porque en Pokémon normalmente ti as cousas faciadas pola túa conta. Pero ven As sendo un usos- pouco tamén como unha mazmorra, ¿no? Eso. O sea, esa Si, a ver, designación. unha raíz ou unha mazmorra grande. Pode ser unha raíz de mundo aberto ou unha raíz nunha mazmorra, pero vamos, o sea, non deixa de ser. Claro, pero isto en principio, hasta onde eu entendo, é simplemente chegar e fundir a hostias ou boss entre varios. Sí, bueno, Recoñezo, sí, hai mazmorras. recoñezo que non as fixen, o sea que... Mime, pero como un Pokémon competente para foder... Que remato 18, que día 18? Mañán? Sí. Claro, pero eso será de un Azumarill con tambor. Si é unha boa... Ten que ter potencia de habilidade para que lle duplique o ataque, despois un ataque físico de agua, como a Coca-Cola ou algunha cousa así. Bueno, non sei se... O sea, me acaba de facer moitísima graza, perdón, Adrián, o comentario super específico que acabas de soltar. Eu respondí a un comentario de Fred. Ten hidrobomba. What? Que? Mima. Non sei como sabes Teño todas un, esas pero... cousas. No, maravilla. pero... Hidrobomba é especial. Si tes un Azumarill con potencia, interesan ataques físicos. Mira. Ves como que che digo de que che fluen os temas de Pokémon que non necesitas facer un guión? Carantoña que era tipo dragón. What the fuck? Bueno, pasamos ao seguinte tema. Sí, Mima. vale, o sea, Desatache, na incursión sabes. está cristalizado e entón ten tipo dragón, si, entón Carantoña ou un ataque de tipo fada. Bueno, pode che valer cun ataque de tipo dragón, un ataque de tipo xeo, un ataque de tipo fada. O que teñas por aí. Carantoña é físico. Correcto. Notase que non estou xogando ao Pokémon, non? O sea... Pois nada, xa sabedes. O venres que ven, directo de Pokémon. Que non estou xogando a nada. O sea... De feito? Next. Xa podemos pasar, o sea, pregunto, non sei. Sí, podemos... No, estaba pensando cantas nos quedaban. No, as dúas. Pois fago a miña primeiro, Fedello, se non te importa, porque é máis Sí. curta. Sí, estaba pensando, de feito. Bueno, o rollo, isto vindo un pouco de última hora, me chamou a atención, sen máis. O rollo é que a xente de Guerrilla confirmou que efectivamente está traballando nun Horizon que ten cooperativo online. Non sei, eu teño opinións un pouco contradas con Horizon. Primeiro, Horizon é un produto super mainstream, o cal, de boas a primeiras, non é mal, non me entendades mal, pero fai unha serie de checks que a min non me interesan demasiado. Entón, eu xogo o primeiro e me parecía un crossover entre Assassin's Creed con escalada moi básica e os monstruos de Monster Hunter con comportamentos máis sinxelos e un pouco, non sei, despexar fortes polo medio. E iso está guai, é unha historia que incluso ten tintes de Terminator, pero iso está guai, é dicir, o xogo está ben se te mola o rollo. A min igual me aburriu un pouco e pensei de seguir xogando, pero bueno, o tema é que igual en cooperativo me convencería un pouco máis se está ben feito o cooperativo. O sea, se simplemente despexar fortes igual me aburre un pouco, pero por que non? É dicir, podría ser interesante o tema de aproveitando que unha cousa así tipo, non sei, fauna, cazar, etc, vechos con puntos débiles e cousas varias, podría estar interesante o tema precisamente de que teña cooperativo e de que se reoriente un chisquiño máis hacia a caza grupal. Podría ser interesante, igual iso chegaría un pouco ao concepto de Monster Hunter, non sei, pero bueno, non sei. A miña pregunta para Adrián é se fose así o xogarías. O Horizon, si tivese cooperativo ou como? Sí. De feito teño nalgún sitio, pero... O sea, regalaron o meu Horizon aí atrás.
Pois non o sei. Igual sí, pero teria que ter con quen xogalo. Iso inclúe un guillo. Queres que o inclúa? Chisco cho ollo. Sabes que E temos problemas con xente do chat. Adrián, chíscame ese ollo. Correctísimo. Estaba desexando. Si se me deixo ben chiscar o ollo, pois igual o faría, pero... Pois fai algo outro tipo de expresión suxerente e malinterpretable, por favor. O sea, algo así rollo, te quitas a camiseta violentamente ou algo así, non sei. E agora sí, imos co rollo que estamos falando. E que estaba aquí falando Fedello, que a ver que nos comenta. Isto igual é un pouco máis longo de ver, non sei se longo é a palabra exactamente, pero bueno, o tema é un pouco, como se di, que os señores de... Bueno, espera, vamos veis aquí isto un chisco, perdón. Que os señores de Hogwarts presentaron cousas. Primeira pregunta, Fedello, esperas este xogo? Espero este xogo, teño interés en ver que sale, porque realmente ten potencial de ser un xogazo. Ahora, nin o vou precomprar, nin nada polo estilo, haberá que esperar que salga, que se vexa como está, si está rematado cando sala, rematado desde facer o xogo, quero dicir. Esa serie de cousas que iso é o basilisco. Pero bueno, sí que ten bastante potencial e o rollo que ten o castelo de Hogwarts e tal, o mundo en sí de facer algo máis alá do que están enfocando un pouco en algún momento de batalliñas, enfocalo máis en exploración, enfocalo máis en puzzles, bueno, animais e todo isto. Pinta bastante guai, o de recorrer os escenarios tamén pinta moi chulo. Non puden ver o gameplay este aínda porque, bueno, cousas da vida. Pero en xeral sí que ten boa pinta. O único eso, que haberá que ver si esa boa pinta en que se traduce, si é un xogo ben feito, cunha historia interesante e tal, ou é un cyberpunk. Digo, Cyberpunk cando saiu, quero dicir, que agora xa é bastante mellor a cousa, polo visto. Non sei, é unha cousa que me sigue chamando a atención do xogo, o sea, non que me sigue chamando a atención, que me sigue intrigando do xogo é se o van a enfocar a ser un xogo tipo MMO ou non. Porque en teoría non ten online. Non sei por que hai moita xente que en algún momento histórico entendeu que isto iba a ser online e en ningún momento houve tal... E que en algún momento o sea, se que dixo... en todo momento se dixo que era un RPG, punto. Nada de online. Sí, pero a xente empezou a facer recuperacións e tal, e eu, como tampouco seguía o rollo, non sei se vais... O sea, non sabía se ia ter cooperativo ou non. En ningún momento se dixo nada. Foi dende o primeiro momento se dixo RPG. Punto. Non sei, se que me chamou a atención o rollo do grifo este que levas. Bueno, por dúas cousas. Primeiro, o grifo me parece que igual necesita unha leve revisión gráfica. Pero Sí, a partir que estuve, diso, sí. sí que é verdade que hai un anaco no que se ve a transición, o sea, en sí, de rollo aquí, xa un momento que sae da vila e colle o grifo un chisquiño máis adiante. A ver se o vemos. Que basicamente pois vai moitado a cabalo, simplemente bota a voar e podes ir por aí tranquilamente. Non sei, a verdade é que iso pois me molou. O sea, non hai pantallas de carga, non hai transición, simplemente pois un mapa, botas a voar e a tomar por culo. Non me esperaba que fose así, igual por iso me sorprendeu, é dicir, non esperaba que tivese mapas tan abertos. Tamén é certo que isto o vexo así e penso, hai moitos arboliños, pero non sei se hai moitas cousas que facer. Xa. Bueno, tamén che digo, define cousas Acaba de que facer, atravesar as porque- ramas. Sí.
Eso tamén che digo, define cousas por facer, porque é moi interpretable. Podes ter cousas que facer en plan Zelda, de ponte a explorar e atopa cousas, ou pode ter cousas que facer en plan Ubisoft, en plan, toma, 3000 marcadores, recórreos. Hombre, é que eu deste xogo, o sea, de un xogo con este mundo, igual me esperaría algo tipo de Witcher 3. Me esperaría que non necesariamente teñas tropecentas mil cousas, pero igual sí ter misións secundarias un pouco máis curradas, un pouco máis agarimo. Eso sí que me esperaría, o sea, vamos, sería unha cousa que me gustaría ver. Entón, pois, non sei, no Donaco Nevado, por exemplo, non o vir. O sea, que máis ou menos vin ata aquí, o resto non o vi. Pero bueno, foron, o sea, foi unha presentación así rollo, unha charla de como se di, de xente do estudio e tal, falando un pouco do tema. E aquí penso que era máis ou menos onde se empezaba a ver un pouco unha especie de mazmorra ou algo así. Ou non era este anaco. Isto non o vi. Non sei, é que a mí, por exemplo, o mundo de Harry Potter me chama atención por la representación que ten, pero recoñezo que a historia de Harry Potter é que non me mola en exceso. Me gusta máis a de Animales Fantásticos, curiosamente. O sea, me mola máis ese concepto de prota que se leva ben cos bechos e, pois, non sei, un pouco máis Non biches a última. fauna friendly. Non, a última non a vi. Debería. Que pasou, non? Bueno, non perdes nada se non pagas por vela. Non sei, a miña opinión da última é que quixeron estirar, é unha película na que poderían ter finalizado o rollo, pero quixeron estirar o chicle e fixeron cousas má. De feito, xa creo que cancelaron, xa iban ser 5, xa cancelaron cuarta e quinta. Non sei, hai algún fallo bastante catastrófico no sentido de tes un mundo de Masia e cambiasme o actor de Grindelwald sin darme ninguna explicación. Y te lo huevo para explicarlo. ¿Sabes? Literalmente puedes usar lo hizo un mago. E non o fas. Simplemente cámbialo. Como se non o cambiaras. E máis cando na primeira película o propio Grindelwald sae como outra persoa. Non me acordo se utilizaba multijugos ou que facía, pero saía como outra persoa, non? Saía con outro actor. Podías ter volto ese actor ou explicar o mismo e facelo co actor que fixeche. Claro, que o actor que despois de todas as polémicas o novo é Mads Mikkelsen, non? Sí, que Mads Mikkelsen o fai ben. O sea, Mads Mikkelsen é un moi bo actor. Pero, a ver, tamén a personalidade que lle deu o Johnny Depp, pues é moi marcada porque, bueno, é como é. Pero, o sea, da igual, o sea, ti podes cambiar o personaxe, podes cambiarlle algo a personalidade, pero explícamo, tamén algunha razón, por que pasa isto, non aparece tal. Pero bueno, ese é o menor dos tals. O tema é que a peli é, sabes esa crítica que lle facían, a única crítica que hai máis ou menos consensuada de Last Jedi, de toda a trama do casino, de que como que é un pouco que non vale para nada, que volvese que non aporta tal. Bueno, pues toda a peli é así. Rollo, fan unha cousa que ao final non vale para nada. Métenche personaxes novos que ao final non fan nada. E danlles, parece que van a ser importantes e acaba a peli en plan, que fixo este personaxe que me presentaron. Non sei, empezanse a inventar animais que non existían e tal, solo por seguir chamándolle animais fantásticos cando non tes por que seguir chamándolles animais fantásticos. É o que ti dicías, o protagonista é unha persoa que se leva cos animais, podes meterme os animais que ele os siga utilizando e tal, pero non mos metas por meter, por inventalos e darlle e justificar o título. Se ti querías falar nesta película, pois, da guerra máxica con Grindelwald e tal, que é un tema que sí que era super interesante que falase, e sí que a ese nivel sí que está interesante, porque aparte ves o paralelismo porque o rollo que no universo de Harry Potter o que sucede con Grindelwald sucede simultáneamente co ascenso de Hitler na Alemania nazi. Entón, ves os paralelismos que hai aí e tal.
Entón, bueno, sí que era interesante. Sí, esa parte sí que é interesante da peli, pero bueno, vese. Pero decepciona porque cando a ves dice que podías ter terminado a historia nesta película. E o deixas aberto para intentar sacar máis cartos e ao final, pois, merda. Pero de Animales Fantásticos xa hai un tempo que dixeron que iban a sacar non sei cantas putas pelis. Sí, eran 5. Iban ser, cando sacaron a primeira dixeron que esa idea que tiñan era facer 5. Fixeron 3, esa dixeron que vistos os resultados cancelaban. Non sei como saiu, pero a ver, xuntouse moito, o sea, moita xente pois co tema de Johnny Depp, toda a polémica que houve e tal, pois xa non quiso nin vela. Nos fomos vela aí igual porque, bueno, o Mads Mikkelsen a mí pareceme moi bo actor. Tampouco era tal, pero eso, non saímos do cine, foi un pouco Non sei, que xa vos digo, a Liga de Animales Fantásticos gustoume, pero o pensamento que tive cando rematei foi: joder, isto vai ser outra saga. Honestamente, me teria gustado máis que fose unha peli, en plan, principio final, sen deixar cousas abertas e tal, simplemente, pois, unha historieta do mundo. Sí, bueno, a primeira peli realmente queda medianamente ben cerrada. Sí, pero te fan o baiteo ao final, como sabes que vai haber unha segunda parte. E honestamente, se querías contar esa historia, pois, guai, pero non sei, a mí me teria gustado que fose en plan unha peli pechada e xa estaba. Porque a segunda, por exemplo, bueno, guai, pero me gustou máis a primeira. Me parecía máis como realmente esa historia dese personaxe que se leva ben cos animais, que ten a súa participación nunha trama maior e tal, pero xa está. Non sei, recoñezo que me gustou máis que Harry Potter, pero non sei, igual porque Harry Potter me pillou en diferentes épocas da miña vida e son moitas pelis, pero non sei, hai algunhas delas que recoñezo me deron moitísima preguiza. A min as pelis tamén me pasou, salvando a terceira, que sí que me parece moi boa película. Eu vin as dúas primeiras e logo enganchei os libros, e os libros sí que me gustaron moito no seu día e tal. E bueno, sí, olvideme que o que dixo Adranxiño, que sí, que logo está o tema de Ezra Miller tamén, que bueno, é insoportable como velo na peli, é insoportable traballar con él, é insoportable para a policía tamén, polo visto, hai toda unha historia aí co tal. Sí, ese tipo, el din fai pouco que tibera como Cristos coa policía, que tiña problemas de agresividade, non sei que. Sí. Que quedei bastante flipando o tema. De feito, DC, o sea, ese é o que fai de Flash no universo de DC, o sea, no cinematográfico. Ese que se están cargando estes días. Sí, que polo visto o director a xente da película, os produtores e tal, lle insistiron para que fose a terapia por culpa diso. Que senón, pois, que igual empezaban a cancelar cousas con él. Pero sí, non sei. E bueno, non sei, respecto ao xogo de Harry Potter, eu digo que é unha cousa que me chamou a atención. Este xogo vai sair en Switch. Tanto. Sí, a todas estas, perdoa, que tamén anunciaron esta semana que retrasaban a saída en Play 4 e na xeración anterior de Xbox e anunciaron a data de Switch para xuño, certo? Perdón. É que non sei, por un lado, se vos fixades aquí o escenario é como non é especialmente complexo. O sea, sí, é moi bonito, temos gráficos e tal, pero o chan é prácticamente todo plano e as superficies non son complexas. Non sei, un escenario como sinxelo, por decirlo así, pero ten outros escenarios que non son tan así. Eso non sei como se vai ver en Switch, pero así... Está construindo unha base? Sí. Isto basicamente é housing todo. Está terraformando, así de sitio bastante hard. Bueno, a mí, si seguides falando do xogo de Hogwarts, sedes me dar un momento que vou ver se pode algo de comer. Vale. Sí, no de Switch supongo que un pouco
Non o xoguei o The Witcher, pero tamén o The Witcher é sería un pouco similar, non? Nas características do xogo. Pois Xa non o xoguei en Switch, que decir, pero supoño que será un pouco, é que seguirá en un pouco esa Switch línea. The Witcher 3 eu teño visto algún gameplay, se ve a unha resolución bastante baixa. Non se ve a 720. Se ve menos de 720. E aos frames que vai, que non son a 60. Entón, por iso tiña un pouco esa referencia tamén. Se vai ver así mi madriña, eu non pillaría ni de coña en Switch. Porque ademais iso vai ser este xogo, entendo que sai a 70 euros. Probablemente. Non sei se estás ao prezo no Steam, a ver. 60. En Steam está a 60 euros. 70 Deluxe Edition. Que supoño que incluirá skins ou cousas. Sí, montura de Fresta, área de batalla, as artes oscuros, consulto cosmético, 72 horas de acceso anticipado, o típico. Bueno, dito isto, me des dar un momento que teño que ir ao servizo. Mentras, cerramos un pouco a sesión, o sea, a parte das novas, e Fedello nos conta que estivo a facer esta semana. Eu? Volvo agora. Pois... Quedo solo, polo visto. Pois eu por agora vou aproveitar para ver un pouco do tráiler, porque o tema este da construcción estaba me chamando o natural que estaba facendo, o rollo de facer, bueno, aumentar e disminuir o tamaño dos obxetos e tal para facer a base e tal, mira, como agora cos pratos. A verdad que estaba sendo bastante simpático. A verdad que pode estar moi chulo. A min, e todo eso, todas as posibilidades que pode ter. O sea, isto está se vendo no de montar a base, pero todas as posibilidades que pode ter a hora de facer puzzles ou de coller un obxeto, ampliálo, tal, cambiarlle o tamaño ou a forma ou cousas así para resolver os puzzles tamén ten bastante. E logo supoño que terán, porque por aí nesta sala onde está habíase algo así como un laboratorio, supoño que terá tamén un rollo de facer pocións ou cousas polo estilo. Pero bueno, o que en xogabilidade ten toda a pinta de que vai estar moi ben. O que me ten máis en dúbida é que nos vai contar, cal vai ser a historia do xogo, porque aparte isto creo que era finais do século XIX, era 100 anos antes da historia de Harry Potter. Polas datas creo que poderíamos ter a Dumbledore igual como estudante ou así en Hogwarts, podería ser, pero tampouco dixeron nada. Dende logo se o hai seguramente o teñan ben calado para non spoilealo, pero sí que podería darse o caso. Pero sí, eu que me ten máis tal de que nos vai contar. Vale, perdoades isto. E a que andabades a falar? Nada, estaba todavía co xogo, aproveitando que quedou o gameplay. Que o tema de encoller e agrandar os obxetos e tal para resolver puzzles e tal tamén engade unha dimensión interesante que pode ser aí tal. E logo que o que me ten máis en dúbida é eso, a historia que nos vai contar o xogo, que pode haber aí. Sí, ademais está guai eso, que se separen da parte de Harry Potter, que xa está moi vista e o que lle falta ao mundo este que a que non debe ser nombrada fixo un universo Harry Potter centrista, o sea, realmente se te pos a analizar ese universo está fatal de como se fixo, porque só existe o que hai alrededor de Harry Potter. A comunidade máxica
Inglaterra. Punto. Logo sí, empezan a aparecer máis cando os necesita. Logo en Animais Fantásticos de repente aparecen moitísimos máis. Aparte que é bastante curioso porque rollo o mundo real está moito máis conectado. Bueno, estaba xa moito máis conectado nos anos 90 que cando transcurre Harry Potter, que nos anos 20 que cando transcurre a primeira de anos Animais Fantásticos, pero na historia no mundo máxico parece que ao revés, estaba moito máis conectado en Animais Fantásticos que en Harry Potter. E ten bastante coña o tema, en plan, que pasa que o resto da comunidade máxica ignorou a Voldemort, en plan, deixemos que este tío cometa xenocidio, que total non se vai estender ao resto do mundo. Ten moito sentido. Pero, bueno, cousas de world building, ¿no? Que se chama. A comunidade máxica pasoulle máis ou menos o mismo que o mundo en xeral. Nos últimos 40 anos foi para atrás. Como si avanzamos en cousas, non digo que nas cousas nas que avanzásemos non fixese falta avanzar, pero igual noutras cousas retrocedimos bastante. Vese bonito, o mundo, a verdad. Non sei por que se poñen a bailar, pero bueno. Sí, efectivamente JK é o punto negativo de mercar o xogo. Non sei. Pero, o sea, estaba pensando... non sei, eu dicir algo se me acabo de ir ao santo ceo, perdón, me quedei en branco. Da igual, xa non teño nada que dicir. O meu cerebro fixo un borrón de contar agua. Pero bueno, entón... Eu creo que xa o dixen máis veces. Bueno, perdón, Antonio. Digo que entón, a que andiveches esta semana, Fedello? Non sei se quede antes Adrián rematar o que iba a dicir. Non, tanto tengo, creo que xa o dixen máis veces. Que eu desintereseme do mundo de Harry Potter. Eso era un globo para reventar mentres voabas. Creo que o vos está facendo libre, pero pode que o podas facer tamén. Pero bueno, non sei, o sea, eu tive un momento de Harry Potter e iso, digamos, tive un divorcio pacífico con Harry Potter. A miña vida foi por outros camiños. Pois nada, pasando a que estivemos bueno, o meu resumo das últimas 36 horas, se Antón abre o vídeo o primeiro enlace, pois aí estará. E por iso teño a voz un pouco cansada e a vista tamén. Todo isto. Pois estás vendo a Freddie Mercury cantando Barcelona con Montserrat Caballé en 1900... Non sei se o fixo no 89 a grabación disto. Ainda que utilizouse para a promoción das Olimpiadas de Barcelona 92. Pero bueno, xa estaba morto para aquela. Nada, básicamente non parece el Freddie Mercury. Nunca virades o Barcelona de Freddie Mercury, en serio. Hostia, está chula a canción. Aparte hai unha historia de que él sempre quixera facer algo con Montserrat e tal, polo feito de unir un pouco esas voces distintas e tal. Sí, debeu ser das últimas cousas que fixo, realmente. Eso sí que o fixo como un par de anos ou 3 para outro evento antes da... Non foi feito para as Olimpiadas, foi feito para outro evento. Pero aproveitaron despois. E nada, basicamente eso, que as miñas últimas 36 horas foi un ir a Barcelona e volver. Por cousas de traballo, de evento, comida e tal, e a verdade que moi ben a experiencia. Pero intensiña, cando menos. E aproveitei as horas de voo para lerme o Manual do Imperio, un destes libriños do conxunto este que hai, da Senda Jedi, o libro dos Sith, o
código dos cazarrecompensas, ese tiña para ler no da volta, pero xa tiña a vista moi cansada e foi en plan, nope. Descansar un pouco mellor, porque aparte o bo da noite foi sair de Barcelona ás 9:20 da noite e chegar a Compostela ás 11 e algo, bueno, xa estaba a cousa cansada. E a maiores diso, provei o Ring Fit, o Ring Fit Adventure, collímolo en rebaixas, que estaba no Mediamar en bastante ben de prezo para o que é. E fixen unha proba outro día, e a verdad que pinta interesante. En plan, que vexo que sí que pode ser interesante para eso, para facer un pouco de exercicio e tal na casa. E tal, como che guía para facer os quecementos, enfriamentos, bueno, o rollo da gamificación, non? Non sei, vino ben. Seguirei probando, a ver si me aguanto. Ou a ver si aguanto eu, mellor dito. E non, esa foi a miña semana. Non sei, a verdade é que non sei se eu usaría isto. Recoñezo. O sea, igual é unha mentalidade un pouco tradicional, pero igual me presta máis facer exercicios e máis e non romperme a cabeza con Ring Fit. Pero tamén entendo que este tipo de cousas motiven a xente a facer exercicio. É dicir, me parece normal. Eu entendo, pero o problema que teño é meter un trasto máis na casa. Tampouco é que ocupe tanto, nin necesitas un espazo demasiado grande. Sí, pero a miña habitación non dá. Eso xa cho digo eu. Conste que direito unha cousa, entendo que Ring Fit é un modo de exercicio normal sen ser o Adventures, non? Como Adventures, non? O sea, isto entendo que digamos o modo aventura. Pero eu teño, o sea, por lo menos no da Wii había rollos exercicios en brutos, en máis, según a historia. Sí, pero o rollo da aventura e a historieta en sí, e con ela vas desbloqueando máis exercicios, consellos e unha serie de cousas. É dicir, ti podes xogar simplemente a facer os exercicios, pero o modo aventura xa che vai facendo variar de exercicios e tal, e facer un pouco máis completo. E vas desbloqueando pois os distintos exercicios. Sí, aparte creo que ten como un sistema de rotacións polos cales non podes abusar de certos ataques. Sí, é como un RPG. De feito, había un vídeo por aí que comparaba moito con Pokémon, porque tamén hai un rollo de tipos, rollo, vedes que os bechos son de cada un dunha cor, entón, pois según o tipo de exercicio, hai un tipo que é máis efectivo contra uns bechos e outro máis efectivo contra outros. Vai por turnos. Hola, Antón. Entón en rollo, en turnos no sentido de que un ataca, o sea, en turnos en plan Pokémon, un ataca, outro ataca, un ataca, outro ataca. E por exemplo, pois eso, se faz un determinado exercicio, pois ese exercicio, mira, que pon de recharge, pois tes 2 turnos nos que non o podes volver a utilizar, non? Plan, eso, para que non fagas o que se che dá ben e vayas rotando e exercitando distintas partes do corpo, non? Demasiada complicación, prefiro facer exercicios. Non te creas, o sea, é moi guiado nese sentido, non é... E aparte, ten un rollo que se o fas ti só, se non vas a un sinasio e tal, ten un rollo de que aí non se está vendo, pero hai un monigote que tamén che vai dicindo como facelos e as posturas que manter para facelos máis correctamente, que evidentemente non o vas facer todo ben que farías se tes alguén que che estea realmente, que sepa do tema e che estea realmente corrixindo, ¿no? Pero sí que mellor que se o faz sin ningún apoio. Se non tes nin idea, claro. Sigo preferendo a miña idea actual. Teño unha aplicación no móvil que ten táboas, as fago e xa está. Pero bueno, a ver, entendo que estas cousas mira, aí está o
Me Aí parece está o tío. bastante normal, é dicir, ao final, pois mira, é un xeito de motivar a xente a facer exercicio a través dun xogo. Interesante. O sea, está ben, Sí, que estas cousas existan. a xente que lle gustan este tipo de xogos e lle pode servir como motivación, pois está ben. Mira, estes creo que son máis do que dicías ti, o que está ahora. Que non é a aventura que máis de eso. As partidas rápidas. Sí. Bueno, este é outro rollo. Sí, pero sigue sendo, o sea, No, podes no, facer ejercicios, o- pero sempre hai A un... ver, chamademe mal pensado, pero acabo de ver un par de posturas que me acaban de parecer outra cousa. E se me ocurre outro xeito de exercitalas tamén. ¡Tutún! Tiñamos que ter algo que meter ao son así. Igual un no chat poñelo para cansealo. Eso está ben para a xente que ten esa forma de practicar, que ten esa opción. Mira, mira, Antón, ahora está poñendo xusto máis o rollo de táboa de exercicios aí. Ti imagínate que comezas a ver en Tinder xente que te di quedamos para facer Ring Fit. Non me Vale, diga- eso teria que abrir Tinder. Alguén dixo aí que non vai facer comentarios, non sei como interpretar iso. Si é que non está satisfeita coa exercitación proposta no punto anterior. Dela non sei, eu si. Pero bueno, en calquera caso, non sei a que ande veche esta semana, Adrián. A que ande ben esta semana? É que vamos a ver. O único momento no que me sentei e dixen vou a xogar un pouco, acabei comprando un puto procesador. Entón, a min que me preguntas? Correcto, Adrián basicamente tivo un problema técnico como se digo, PC e igual agora pode que este mirando o seguinte procesador. Mira, pero... Como por exemplo este de aquí. Así que, por favor, nova campaña de crowdfunding por un futuro mellor para o PC de Adrián. Mercadelle un Ryzen 5 5600 que precisa. Pero si xa o merco el. Xa o mercaches, Adrián? Iso acaba de dicir. Joder, non te estaba escoitando. Teño que deixar de interrumpirte. Pero vamos a ver, onde que hostias fixemos? Xa, pero eu pensei que non o pillaras. O sea, eu, como estabas pensando, pensei que ainda non lle deras físicamente o botón de mercar. O sea, me rayas toda puta nuevamente. A cuestión que o mercaches, pero mercaches tamén a placa xa. Sí. Vale, o sea, entón xa podemos dicir que sobre o 20 vas ter PC. Non sei cando chegue, eu que sei. O día 20 ademais eu creo que teño un exame. No, o día 20 teño un exame ou non o teño? Sí, o día 20 teño un exame. E o día 22 teño que entregar un traballo. E o límite coas avaliacións, non? Sí, en teoría eso xa non entra para este trimestre, pero non sei, foi mazo de simpático ese tema. Torcer os pins non é un problema. Bueno, según se mire. Sí, no, bueno. Eu onte iba a xogar a que? Onte iba a me poñer a xogar o Pokémon. Here we go again. Iba a poñer a xogar o Pokémon e eso ao final non pasou porque acabei mirando o procesador. Tamén intentei xogar a World with Yaya, que por certo ten versión nativa de Linux. Houve un pequeno problema. Este ordenador non o tira. E xa nin vou a mencionar o tema de Proton porque este ordenador non é capaz de iniciar Proton, o sea, valle mal. Entón, pois bueno, aquí andamos.
Pois nada, Aquí andamos, Antón. perdón, me estaban distraendo. A cuestión é que eu estas semanas recoñezo que tampouco fixen gran cousa. O sea, a ver, en comparación con vos, sí. Pero de cara á miña media de vou facer cousas, non fixen demasiado. Pero onte xogamos en directo a un xogo que... Como se chamaba? Que se chama Juggler's Tale, que a verdade recoñezo que me gustou. O sea, me pareceu bastante bonito o xogo. Era como unha especie de aventura, así rollo manicreques de cordas. Non sei, me pareceu bastante sinxelo, moi rollo Limbo, Inside, este tipo de interacción. O sea, xogo en 3D en solo lateral e tal. Sinxelo de xogar, pero a parte visual a verdade que me chamou bastante atención. Non sei, me pareceu curioso, recoñezo. Pero entonces me estaba liando un pouco coas fiestras. E por exemplo esta paisaxe do campo e tal me gustou moito. Sí que había, non sei, chamou a atención un pouco como comeza e tal, pero e había unha escena un pouco gore na que tiñes que utilizar un cadáver dun tipo colgado para cruzar un río, cousa que non me esperaba. O sea, foi como así un pouco, vale, este vai ser o rollo. Pero sí, non sei, a verdade é que visualmente estivo chulo. Non sei se esta semana o continuarei ou non fora de directo, según me dé un pouco e vos comento a semana que ven. Pero bueno, non sei, guai, a verdade é que me gustou. E o tedes por aí en plataformas varias, incluída Switch. Así que bueno, pois en principio ben. E non sei que máis fixen esta semana, pero verdade que teña que estar lendo isto, pero que non me lembro todo. Sí, estive xogando Stray. Estive xogando Stray e teño opinións un pouco encontradas de momento co xogo. Por que digo que teño opinións un pouco encontradas? Porque, bueno, sabedes que o xogo por defecto ten como un rollo de indicar o sitio do salto cun prompt. Eu iso o quitei porque o podes quitar. Pero que pasa? Que no momento que o quitas non distingues ben cara onde saltas, e tes que fixar moi ben a cámara para saber se vas a saltar cara arriba ou cara abaixo. E a veces co xogo, como ten todos os saltos feitos de xeito automático entre digamos entre saltos verticais, a veces que sin querer se non fixas ben a cámara saltas para abaixo e queres saltar para arriba e viceversa. E non sei, o xogo está guai, entretido, visualmente mola moito. De momento non xoguei tanto, o sea, ainda estou no primeiro anaco de mapa, ademais, pero sí que é verdade que as misións son de momento son sota cabalo rei, tira para adiante, recoleta 4 cousas, tira para adiante, recoleta 4 cousas. É moi sinxelo de xogar, e me está chamando máis por toda a parte audiovisual que non porque realmente o xogo me este volando a cabeza a historia, que en ningún momento. É bonito, está ben ambientado, todo o que ti queiras, pero non sei, seguirei xogando, veremos se a historia me convence ou non. De momento a historia me parece como unha cousa que está aí para guiar a experiencia, pero me parece algo máis destacable pola parte audiovisual que non porque o xogo realmente me este parecendo aí a fantasía. Pero bueno, non sei. Tamén diré unha cousa, o xogo non ten modo foto. Eso me parece bastante lamentable, sendo o tipo de xogo que é. Pero sí que hai mod que... Meterás un mod, non? Sí, efectivamente. Que pasa? Que o mod ten un problema. Eu xogo con mando, e se activo o mod me deshabilita o mando polo que fai o mod. Entón teño que xogar con teclado rato cando xogo con mod. Xogar con teclado rato este xogo non mola. Nada. Dato. O sea, é bastante coñazo. Entón, pois, cando quero sacar capturas teño que repetir o nivel e estar co teclado rato, e cando quero xogar a historia teño que estar comando sen o mod. Eso molaría que o xogo tivera un modo foto, en resumo. Me aforraría estos problemas. E aparte diso, o único que fixen foi o maravilloso desafío da espada de Breath of the Wild, que non sei se todo o mundo sabe de que vai, pero non sei, xa o dixo unha vez, pero me parece que o DLC, bueno, o paquete de expansión de Zelda, cos 2 DLCs que ten, me parecen moi centrados na parte de desafío.
sí, ten 4 búsquedas soltas, como quen di, pero é todo como máis bosses, máis desafío, un modo con morte permanente, tal e cual, verdade que teño isto. E a parte na que estou agora, basicamente é o desafío da espada. Que en que consiste isto? Ti, no momento, tes a espada mestra. A espada mestra ten nivel 30, entón ainda lle faltan 30 niveles. Cando te metes nun boss, automáticamente suba a nivel 60, pero iso non pasa no mundo habitualmente. E por outra banda, a espada se desgasta, ten como 10 minutos de CD. Ben, pois que cal é a recompensa de toda esta mazmorra que ten 48 niveis en total? Subir a nivel 60 que non se gaste. Basicamente, por iso estou facendo este desafío. É o rollo que está estructurado como en desafíos de principiantes, ou sea, de principiante, perdón. E son 12 niveis nos que se morres tes que volver a empezar. Bueno, a parte que cando te plantan esta mazmorra non tes armaduras, non tes armas, non tes nada, tes que conseguirlo todo dentro da mazmorra, un desafío independente. E logo te suben 10 niveis a espada, volves a ter que facer outros 16 niveis de golpe, que esa parte xa fixen tamén. E logo ainda te quedan os 20 finais, e nos 20 finais é onde vou dico agora, ainda non o intentei por primeira vez. Pero me parece un desafío un pouco excesivo de cojones, simplemente para que non se me gaste unha triste espada, que é o que te levan pedindo os xogadores de Breath of the Wild moitísimo tempo, que haxa algún tipo de arma que non se gaste despois de darte sopapos. Que igual sobre o papel era unha idea espectacular da xente que fixo Breath of the Wild, pero que as armas se desgasten tan rápido a mí nunca me chamou en exceso. Diría que é a opinión máis encontrada que teño con este xogo, a pesar de que me guste. E bueno, non sei, estou facendo desafíos, a bichedes que outro día completei o primeiro en directo, o segundo fixen fora de directo e o terceiro, pois esta semana igual facemos en directo, igual non, depende do que me debe, como me vexe. E bueno, eso basicamente foi o que fixen a fin de semana. Sen moito, o sea, fin de semana a semana. Sen moita máis historia. Ahora temos aquí un maravilloso apartado de Pucho Tema do Mes que se ubicará na semana que ven. Así que xa sabedes, os que a xente que sodes Patreon, esta semana vos por aí unha enquisa, ademais do post semanal, e poderes votar un de 2 temas que ainda temos que declararnos nós, que les vayan a ser, e o comentaremos na seguinte pocholería. Así que xa sabes, Adranciño, se queres poder de decisión, hai que pagalo. Vivimos no capitalismo, a vida é así. Entón, pois, e agora imos cunha sección que imos idealmente facer a primeira semana do mes respecto ao mes anterior, que é un top 5 de indies mensuais. Así que aquí me vou enrollar a falar un pouco, pero como estos señores me están mirando con cara de xa vamos 2 horas, imos facelo cun pouco de ritmo. Así que, non sei, o primeiro, o sea, non necesariamente van en ningún orden, simplemente os collín porque me pareceron interesantes. E o primeiro é un xogo que se chama The Night Witch, que veredes a continuación en pantalla, que basicamente é este. Que é dun estudio que se chama Super Hyper Mega Team, pero non sei por que aquí no logo lle meten máis palabras. Bueno, a cuestión, é Super Mega Team, perdón. Estos señores xa fixeron un xogo relativamente similar anteriormente. Bueno, non sei, a mí a verdade é que me apetecía probalo, non sei se próximamente probarei, porque, agora mesmo recoñezo que teño un pouco de como se di, de cola de xogos, entón pois xa veremos. O xogo é este.
E si, están todas as plataformas, incluído o Switch, aínda que aí non o pon. Si o pon, si o pon. E bueno, non sei, a verdade é que recoñezo que me chamou a atención e polo que vin é basicamente un bullet hell en scroll lateral en 2D con algún tinte de Metroidvania e un sistema de ataques que funciona a base de cartas e de combos. Bueno, pois a verdade é que é bastante guai. Os señores que fan isto, pois xa vos digo, son estos, que se os queredes seguir en Twitter andan por aí. E non sei, foi un dos que me chamou a atención esta semana. E outra cousa que me chamou a atención é que hai un xogo que se fixo en colaboración entre Seiki Harbour e The Construct Team. The Construct Team é un estudio español que non sei se o coñecedes, pero son os que fixeron Terrace Stream Club e cousas varias. E fixeron en colaboración este xogo, que é un xogo bastante sinxelo, pero que me chamou a atención. Xa non sei, me pareceu curioso. É como dunha especie de camión de reciclaxe que igual o vídeo son 40 minutos. Vale, pensei que era un trailer. Pero si, básicamente é como unha illa aberta onde tes que ir manexando un camión de lixo. E ten unha mini historieta. Sabedes que a conducción, pois, a ver, é un xogo indie. Non sei, entendo que está feito cunhas físicas un pouco non sei se estrambóticas adrede ou non o teño moi claro, pero bueno, non sei, a verdade é que o concepto me chamou a atención e igual o que está pilotándose cando meter un hostiazo. Isto non reforza a miña teoría, pero bueno, a cuestión é que do dito, basicamente é un xogo de ir por aí cambiando lixo, bla bla bla, ten unha historieta. Non sei, me pareceu curioso. De vez en cando sigo bastante o que fai de Construct Team, porque é un estudio que non sei, me chama a atención o que fai porque non se tira cara ao mainstream, senón que procuran ir experimentando con pequenas ideas, e iso é unha cousa que me chama bastante. Me gusta este tipo de estudio e por iso me gusta o que fan, que se non os coñecedes, pois son estos señores de aquí. E de feito, como se di en Steam, non teñen todos os xogos, algún están só en itch.io, pero fai pouco sacaron en Steam unha recopilación de xogos que se chama Ace of Empathy, que basicamente son esos pequenos xogos que sacan de vez en cando nunha especie de pack publicados en Steam, e a verdade é que están bastante chulos. Aparte, o sea, este xogo novo non, pero a meirande parte do que fan é todo pixel art. Se centran bastante non tanto en ter un gameplay super revolucionario, senón en darlle unha volta ás cousas e contar unha historieta. E non sei, nese aspecto a verdade que me gusta o que fan. Así que nada, pois este é o meu segundo indie do mes, que me chamou un pouco a atención. Temos por aquí tamén Ship of Fools. Este o xoguei fai pouco cun amigo e recoñezo que o pasei bastante guai. O sea, o malo é que só ten cooperativo de 2 de momento, non ten máis historia, pero me parece un xogo bastante divertido e roguelike. Peggy 7. Uepa, igual isto ten un volumen excesivamente alto. Dademe un segundo, perdón. Basicamente é un xogo no que comezas nunha illa cun barco, 2 canóns, cooperativo, etc. E tes que ir por unha serie de niveis onde pois vas atopando melloras para os canóns, para o teu personaxe, vas enfrontando a diferentes enemigos, escenarios aleatorios, podes disparar gaivotas e ten un certo efecto, o sea, é un tipo de bala gaivota. Non sei, a verdade é que a mí me chamou a atención, me pareceu divertido, eu pasei ben. Sí que é verdade que o rematamos como en 5 horas, unha cousa así. De momento ainda non ten tanto contido, pero bueno, sí que é verdade que van a publicar un roadmap e van a meter máis cousas. Pode que isto dixese no último directo, pode ser, pero agora vos lo explico con máis calma porque temos tempo, porque ainda non levamos 3 horas. Entón, pois non sei, se tedes unha persoa que xogar este xogo, a topísimo. Ten cooperativo local ou online, e o hai en Switch tamén, se o queredes, en todas as consolas. Recomendadísimo. Diría que o mellor que xoguei o mes pasado, xa o mellor en canto a cousa divertida. E isto, basicamente, o fan estos señores de aquí, que se chaman
Fica Productions. Que, bueno, non sei, se dedican a facer cousas varias, sen máis, seguideos por aí, de vez en cando fan cousas interesantes. E agora imos cunha cousa que me pareceu super tola, aínda non provei, teño ganas de facelo. Esta é a súa página web e me parece unha puta fantasía. Non sei que clase de mente fixo isto, pero me parece maravilloso. Isto é MacPixel 3 e por algún motivo se está botando pasta de dentes por todo o brazo, non sei por qué. Hai un señor masticando unha salchicha, pero bueno, básicamente o tráiler é este. Demasiado volumen, perdón. E básicamente o tráiler é este. Diría usted que vai este xogo, pero a verdade é que non o sei. ¿Qué cojones? Pois isto de MacPixel. Entón, pois, o dito, fai pouco li un artigo sobre este xogo que me fixo bastante coña, porque basicamente falaba de como MacPixel incentivaba o fracaso, porque de feito é máis divertido facer o parvo, ver interaccións neste xogo, que non atinar a primeira, que seguramente non vas a atinar a primeira, pero o xogo se basa en que probes diferentes tipos de situación e cada unha vai dar un resultado máis absurdo que o anterior, e diso é o xogo, basicamente. Entón, non sei, isto é do seguinte estudio, que o tedes por aí. Tamén ten unha páxina bastante curiosa, este señor, porque isto é un señor. Non sei se eu faría a miña web así, pero a cuestión é que la tengo feita así. Hostia, que tengo brillo en algo, non me fixara. Moi a favor de que destaque no Mastodon por aí arriba. Sabedes que isto das olas que estades vendo en batalla, estou facendo co rato. O sea, se pos o rato aí, efectivamente, se das na auga, se poñen como... O sea, é como se estivese chapoteando. Buf, moi fan desta mierda, me acabo de facer moita graza. Correcto. Pero bueno, é o último indie do mes. É un xogo que se pode xogar en cooperativo. Eu sei de alguén que está no chat que sabería facerse iso ahora mesmo. ¿Verdad, Farun? Correcto. Pois non sei, recoñezo que me acabo de facer con ella. E o último xogo así que me apetecía recomendarvos un pouco este mes é este, The Past Within. De que vai este xogo? Tampouco sei se vos lo sabería dicir. É como unha especie de cooperativo de puzzles, pero un pouco estrano. É da xente que fixo The White Door. Bueno, este o trailer co que o publicaron. Okay, so what do you see? Because I have some kind of device that looks like a computer. Okay, so I'm in a room with some old furniture. Let me see, I've got 4 paintings, a crow, a house, a butterfly, and a family portrait. What do you see at the bottom left corner? That's the crow. Okay, yes, the ventilator is on. Can you put the timer on for 12:40? Yes.
so I've opened a cabinet and I've got a creepy-looking chess piece. Have you got 2 chess pieces? Hey, Sorry, what did you say? you alright? No worries. What can I do? Have you got 2 chess pieces? I do. I have a chessboard. The black one is on f6 and the white one is on a6. Okay, can you move black to a1? Yes. Oh, the white one's moving now. Can you move your white one on e2? Okay, oh, this is going well. Can you move black to a4? White on e6. Black. E bueno, pois isto é. De feito, o xogo tedes para móviles tamén, é dicir, ten crossplay entre todas as versións. E non sei, a verdade que me pareceu bastante chulo. Este tipo de xogos así, en plan, para xogar, digamos, non sei se pode xogar de máis de 2, este intento que é para xogar en parella. Pero a verdade que, non sei, este tipo de xogos a mí me gustan, e son así un pouco, non sei, non o rollo de sempre de estar pegando tiros en cooperativo, sino variar un pouco, facer algo así máis rollo puzzle, máis de romperse un pouco a cabeza, un pouco na liña do que xogamos hai pouco de, nos chamaba de Keep Talking and Nobody Explodes, pero quizáis un pouco máis relaxado. Si que é verdade que non sei se ten algún tinte de xogo de terror, algunha sorpresa polo medio, por como anunciaron, porque non sei que eu non o xoguei, pero me chamou un pouco a atención que o presentaran así. Isto basicamente é dun estudio que se chama Rusty Lake, perdón, que son estos señores, teñen cousas en Steam, cousas varias por aí, non sei. É verdade que o primeiro xogo que lles probei foi o de The White Door, que se non sabedes que é, vos lo ensino aquí. Uepa, escribín aí unha cousa mal, pero non pasa nada. Que basicamente é unha especie de aventura sobre un señor que vive deprimido na súa habitación, de repente te das conta que igual está nun psiquiátrico, de repente te das conta que nada é o que parece, pasan cousas e non vos explico máis bicos spoilers, pero é un xogo bastante guai. A verdade é que é un xogo que me gustou bastante. Se non lembro mal, dura como unhas 3 horas, unha cousa así, o sea, é bastante curtiño. Así que, pois nada, estas son as miñas recomendacións deste mes. The Night Witch, Sunset Shift, Ship of Fools, Max Pixel 3 e The Past Within. Vouche pedir outra recomendación. Dime. Cal é a extensión que tes posta para que che amplíe a información cos prezos de mellores ofertas ou de Proton? Unha é a de... O sea, teño dúas postas. Hai unha de Proton especificamente, dato. O que pasa é que esa, a de Proton especificamente, hai unha mellor en Firefox que en Chrome. Porque aquí cho pon aquí arriba, pero hai outra que para Firefox, que cho pon aquí abaixo mellor integrado e tal. Pero si hai unha de Proton, se buscades en plan ProtonDB, xa é a primeira que aparece. Logo hai dúas que son Steam Augmented e outra que é a da propia de SteamDB. Eu utilizo a de Steam Augmented e a verdade é que está bastante guai. O sea, últimamente utilizo un pouco máis Steam no navegador precisamente por iso, porque teño esas extensións e me axudan a mirar dun vistazo sen romperme a cabeza. Mira, este xogo está máis barato aquí. Así que, pois ben, aparte estos días comezaron as rebaixas de Nadal en un mogollón de páxinas, así que, pois, ben, é un sitio máis fácil de comparar. Que, bueno, estou falando disto e non sei se coñecedes esta páxina, pero esta páxina que son, digamos, webs totalmente legais, sin ningún tipo de problemas, nin de zonas grises. É unha páxina que funciona tamén bastante ben. Básicamente é un comparador de prezos de todas esas páxinas que bueno, son ou vendedores directos ou resellers que bueno, buscas un xogo, comparas prezos, eu que sei, por exemplo, Hitman 3, xa te parece aquí está máis barato, en Gridman Games está máis barato, non sei, eu utilizo moito para mirar cales son as mellores ofertas sen estarme rompendo a cabeza e ter que mirar eu a man en tropecentos sitios. E bueno, esa mesma extensión é a que teño aquí abaixo. Así que, pois, o dito, estas son as miñas recomendacións e non sei se tedes algo máis que comentar. Horarios desta semana, non? Sí, aquí igual precisaríamos un pouco, vamos, porque, a ver, esta semana mos dixo que vai comezar a
a emitir o xogo este de Time Issue, que non sei se sabedes cal é. Botamos aquí un vistazo rápido. Básicamente un Souls que non é un Souls. Por que digo que é un Souls que non é un Souls? Porque o xogo basicamente é un pouco este rollo, estética así moi rollo Grimm, bastante gore, tal, época da peste, a peste con toques fantásticos, etc. Pero este xogo non ten barra de aguante, senón que se basa en que un combate un pouco máis rápido, con máis combos, que fagas o parry no momento concreto, vai noutro rollo. Non é exactamente un Dark Souls que te limita os ataques en función de aguante e demais. E ademais ten unha garra coa que curiosamente lle podes roubar un ataque ao inimigo. É dicir, se o inimigo ten un mandoble e ti lle das coa garra cargada, lle roubas un ataque de mandoble espectral. É dicir, podes, entre comiñas, durante un ataque roubarlle arma ao inimigo por facer o que el faga. E non sei, ten así un par de ideas curiosas que están ben. E te diría que igual, incluso este xogo non me disgustaría xogarlo, ao contrario con Souls. Pero isto é o que vai xogarmos esta semana, en principio. Por lo que vin dura como 5 ou 6 horas, así que depende de que día se emita. E xa sabedes que normalmente emite as 10 da noite, así que supoño que lunes, martes e mércores andará por aí. E isto é o que veredes. Eu pola miña banda, como se di, vou emitir un xogo que nos fixo por aí unha aportación Farún, que é este, que o emitirei pola mañá ás 11 da mañá o luns, en principio, se todo vai ben. Básicamente é un xogo como unha especie de, non sei se decir simulador de rover submarino, ou como chamalo exactamente, entendo que sí, pero bueno, non sei, me pareceu curioso. Dixen, pois, por que non? Non sei se me vou apañar moito, porque todos estes controles a mí me parecen chino. De verdade que intentarei xogar o mellor posible, e a partir de aí pois xa o que pase. Non sei, me parece un xogo curioso, así que pois mira, por que non. E logo xa, se podo, se teño oco, en principio tiña empezado a emitir polas mañás, a partir do martes incluído, Wave Tale, que é un xogo que nos pasaron por aí, que a verdade me chamou bastante atención. E recoñezo que me pareceu chulo, que é este. Non sei, unha especie de plataformas en 3D, con unha historieta, dunha especie de mundo que está sendo colapsado por unha escuridade, bla bla bla. Ti basicamente eres unha rapaza, a que desapareceu a nai, vive coa avoa no medio do mar, nunha especie de base, ten certos veciños e tal, e tes que, pois, ir un pouco enfrontándote a esa escuridade e ao problema a raíz de todo. Non sei, visualmente gustoume, a historia me chama, se xoga un pouco tipo Solarás, o cal, pois, bastante guai. De non sei, pois xogaremos esta semana a ver que tal. Eso sí, eu vou xogar en principio a versión de Switch, obviamente se ve un pouco peor, pero así se quero facer alguna cousa fora de directo, pois tamén vou poder levar a partida. Así que, pois non sei, en principio ben. E o resto, non sei, bueno, logo xa o sábado ás 11 da mañá Pocholé e tal, e vos non sei que ides facer. Eso te iba a decir, que vai para estes sábados coinciden noite boa e Hostia, de verdad. Oh, vale, eso non me estaba dando conta. Sí, por iso che puse en 24 de decembro, para que en negrita e subrayado. Pois igual facemos un adiantamento ou pospoñemos a Pocho. Perdón, que te digo. Ou pospoñemos a Pocholeria. Como vexas, a min o 24 e o 25 os dous me van mal. Entón eu podo adiantalo ao 23 ou retrasalo ao 26. Non sei, iso no, como me diga o 31 máis do mesmo. Eu sei que o 1 e o 25 seguro que non. 24 e 31 casi te diría que tampouco, porque se acabamos a estas horas complica un pouco a existencia. Bueno, está o punto de Farún aí. Non sei, consulto aquí co asesor de horarios e xa confirmamos.
Bueno, de momento digamos que a posibilidade da semana que ven está no aire e vos imos comentando por aí a hora da semana. A ver, Así que, en eu- principio, iso. En resumo, pois, polas noites de... Non sei se de luns a mércores ou de luns a xoves, non sei como vai facer esta semana. E ás 10 da noite teredes por aí a mos e a mí me teredes polas mañás e ás 11 da mañá. Outro punto sería que temos pendente seguir o Styx, que eu polo menos non o deixei de lado aí tal, sino que estaba de tempo un pouco complicado. Pero en canto me teña os horarios un pouco máis definidos, igual esta semana si che presta, entón podemos seguilo. Pode ser. Pareceme ben. A ver, en principio, quería facer 2 directos concretos esta semana, pero quitando iso, Pois o resto... si non pa seguinte, tampouco O sea, vamos, que quitando xa estaré máis... esos 2 directos o resto da semana sen fallo. E bueno, pois nada, isto vai haber esta semana. Así que, non sei, como sempre, grazas aos Patreons, a Fala de Morcego por apoiarnos e todas estas cousas. E a estos 2 señores por acompañarme aquí outra maña máis. E bueno, pois nada, vémonos o luns. Así que, Venga. despedidevos cordialmente. Lembradelle a Adrián que montei o seu PC para darvos clases de Pokémon en directo. Ai, pensei que estabas falando de Adriansiño e ibas decir algo do Patreon. Ah, sí, joder, é verdade, Adriansiño, suscríbete, por favor. Se me olvidaba, perdón. E bueno, pois nada, Teika. Aur. Venga. Pois nada, xa pechamos. Joder, a ver se Adriansiño se suscribe dunha vez.